Son Mercedes Fernández Angulo, presidenta da Federación Autismo Galicia. Gracias a xente que marcou a casiña da X Solidaria, beneficiáronse máis de 5.000 persoas. Moitas persoas con autismo e sus familias poideron contar cos apoios dos programas de respiro familiar, de autonomía persoal e inclusión sociolaboral, programas de formación, de diagnóstico precoz e atención témpera, participación social, cultural e deportiva, programas de prevención do envellecimiento e a accesibilidade cognitiva. Coa emerxencia sanitaria e social na que vivimos este ano, pedimos a túa axuda máis que nunca e que teclees a X Solidaria na túa declaración da renda.